Un ano máis e con estas xa son 3 edicións o Deportivo da Coruña volverá a organizar en Boiro o seu Depor Campus. A actividade que o Club Branquiazul organiza en colaboración coa Escola de Fútbol Municipal de Boiro e o propio Concello desenvolverase entre os días 20 e 24 de xullo no campo de fútbol de Valiño. A actividade dirixida a nenos dos 6 aos 14 anos estará este ano moi condicionada pola COVID-19, polo que se extremarán as medidas de seguridade establecidas para este tipo de actividades polas autoridades sanitarias. E dentro dese protocolo pois va a haber medidas moi estrictas, imos entregar a cada participante unha máscara oficial do clube, como a que temos nós aquí, para que no control de acceso a chegada e a saída poidan estar protegidos frente ao COVID. Imos adaptar todas as medidas, pois a merenda vai ser individual, imos dar a cada rapaz tamén unha serie de consellos para que cando cheguen a instalación pois poidan acceder xa directamente ao campo de fútbol, non podemos usar os vestiarios nin as duchas, non? A todos os rapaces tamén tomaremos ya a temperatura antes de acceder. Porque venimos de un confinamiento moi duro, sobre todo para los niños, y entonces ahora el poder salir, aunque sea con las medidas estrictas que tenemos, pero el poder realizar este tipo de actividades, yo creo que es buena para ellos y buena para nosotros y para todos. Dende o Concello destacaron a importancia desta actividade. Pero para mí o máis importante destas datas e desta actividade son os valores, non? Que tamén transmite o Real Club Deportivo da Coruña, como é o xogo limpo, o compañerismo, a solidaridade, o respeto ao adversario e o esforzo a través do deporte, en este caso o fútbol, non? Para min, son as xornadas que máis temos que aproveitar, e para nós é un orgullo pois telo en Boiro unha vez máis. As inscricións para o Depor Campus xa están abertas, podéndose realizar ata o vindeiro 16 de xullo, a través da web da Fundación do Club Herculino. O número de prazas este ano estará limitado a 60.